Bo día a todos e todas, as ouvintes. No día de hoxe contamos cunha visita que seguro que ten moito que ensinarnos sobre como é este cole. Conversamos hoxe con Antón Calviño, que foi o mestre do noso colexio na década dos 80, coincidindo coa apertura do centro. Antón estivo-nos contando un pouco da revista O Carballo, que neste 40 aniversario tanto escoitamos falar de ela, sendo Antón un dos creadores. Benvido, Antón! Moitas grazas. Antón, que sintes ao voltar a Carballeda tantos anos despois? Pois a verdade é que o sentimento é un pouco contradictorio. Por un lado, unha morriña moi grande daqueles anos que votamos aquí, porque éramos moi novos. Daquela, eu e máis outros compañeiros que viñeron canda a min, pois tiñamos 20 e poucos anos. Pasou moito tempo, efectivamente. Esa morriña tamén fai que recordes aqueles rapaces tamén con especial agarimo. Entonces é un sentimento un pouco encontrado, agradable, porque che gustaría saber que foi deles. Supoño que cada un pois terá a súa vida xa encamiñada e serán profesionais de distintas cousas, pero hai como unha especie de nostalgia daqueles tempos, como si quixeras volver a aquel momento. De maneira que estes días que estuven buscando cousas que tiña eu na casa de Carballeda, topei aquelas fotos e acordeime daquelas excursións que fixéramos a Madrid ou daqueles traballos que publicaran no Carballo, ou tamén de como gravaran un programa de radio tamén que se chamou Toma Castaña, e os nenos de Carballeda fixeran unha sección que lle chamaron Cousas. Entre esas cousas había xente moi creativa que se facía, por exemplo, letras de música de rock, de cancións que escoitaban. Era xente que lle quitaba a calquera anécdota, lle quitaba unha cousa que lle servía para despois desenvolver a súa creatividade, non? Facer debuxos, extraordinarios debuxantes, ou tamén facer música, que supoño eu que despois algún destes pois se lle daría por tocar instrumento. Non sei se seguirían no mundo da música, xa intentarei informarme. Como podrías describir a época na que deches clases no colexio? Lembraste de alumnos e alumnas que lle deras clase? Sí, home, aquela era unha época moi intensa, de moitísimo traballo, pero tamén de moita satisfacción, porque estábamos dispostos a facer unha chea de traballos complementarios á propia clase, porque nos gustaba, porque éramos novos, e tamén porque os rapaces de alguna maneira respondían a estes estímulos que nós lle dábamos, non? Entonces, si propuñas un traballo, pois enseguida tiña resposta. Cando viñemos aquí a este colexio novo, eu dei clase especialmente de galego e xeografía e historia en sexto, sétimo e oitavo. E todos os luns, tiñan que traer unha noticia da súa aldea. Tiñamos correspondentes en todos os sitios, había xornalistas que estaban en Faramontaos, en Abelenda das Penas, en Muimenta, aquí en Carballeda. En todos os lugares había alguén que se encargaba de facer as noticias, e eran os correspondentes do xornal O Carballo. Os luns tiñan que traer a noticia, redactala ben, correxila, publicala nun taboleiro que tiñamos mural de noticias na clase, e despois, ao final, había un consello de redacción do xornal que se encargaba de seleccionar aquelas que eran merecentes de seren publicadas despois no periódico Carballo. É dicir, que funcionaban case como se fosen unha empresa editorial que tiña xornalistas que facían as noticias e despois as traían aquí, que era o lugar onde se redactaban e se traballaban e se fotocopiaba tamén, e despois saía.
É dicir, que eran uns traballos moi creativos, moi interesantes, e que os alumnos facían de boa gana. E nós tamén estábamos contentos con ese traballo, claro. Preguntáchesme tamén se me acordaba de algúns alumnos, non é? Sí, sí que me acordo, claro que me acordo. Estes días ainda me recordei máis, porque pensade que despois de tanto tempo eu coñecín a moitos alumnos, centos, miles de alumnos, pero acórdome destes porque foron os primeiros e porque fixeron unhas cousas especiais. Acórdome de Montserrat Rodríguez, de José Benito Rodríguez, acórdome de un extraordinario debuxante que era Xosé Ignacio, acórdome de Alberto, de Ralfi, de Magdalena Janeiro, de Celia, de Sonia e algún máis que tería que ir abrindo os caixós da memoria, pero se fago algún esforzo ainda me acordaría. Sí que me acordo. Acórdome deles e ademais ao ver as fotografías daquel tempo casi xa os identifico o nome coa cara. Se os vira hoxe, o mellor igual xa non recoñecería a persoa. Pode ser despois de tanto tempo, claro. De onde naceu a idea de crear a revista O Carballo? O primeiro Carballo que se publicou, que ademais deberonse facer moi pouquiñas copias, eu conservo o original, fíxose na Escola Vella, onde hoxe está o Centro de Saúde. Tal como vistes que vos lo ensinei na charla, era un xornal feito a man. Realmente o que facía era recompilar os traballos dos alumnos e paxinalos e grapalos realmente todos xuntos. Claro, aí había traballos moi diversos. Había unha páxina dedicada ao persoeiro das letras galegas dese ano, había algunha entrevista, había receitas de cociña, como vistes, había a páxina de humor, tamén había páxina de humor, porque isto foi tamén algo que caracterizou sempre o Carballo e o alumnado, que eran sempre lle quitaban algo de punta, había moita retranca. De feito, vou vos contar unha anécdota. Unha vez estábamos facendo o xornal, este Xosé Ignacio, que era o debuxante, ven onde a min e dime, profe, pódense facer chistes verdes? E digo eu, non, o Carballo non é en color. Así, puden sair desa, porque el tiña intención de facer un chiste que non se podía publicar. Había cousas deste tipo, non? E había moito humor tamén no Carballo. E así naceu naquela escola con moi pouquiños medios un xornal feito a mao. Todo era feito a mao. Claro, cando despois viñamos para este colexio e xa tiñamos fotocopiadora e xa podíamos compoñer as páxinas, utilizar a máquina de escribir. Ordenadores non, porque daquela non había ordenadores, ainda tardaron uns aniños en vir, máis en vir aos colexios. De feito, eu creo que o primeiro ordenador que manexei eu debeu ser aí no ano 88 e era un daqueles Spectrum que tiña as letras verdes e unha pantalliña pequeniña, e ainda deberon tardar 2 ou 3 anos. Nos colexios a mellor tardaría un ano ou 2 máis seguramente en ter aqueles ordenadores que tiñan a memoria que hoxe é unha miseria, nin medio mega. O sea que moito cambiou a cousa. Observa o colexio moi cambiado dende a época que estiveches. Sí, observo moi cambiado, evidentemente. Notase que aquí houve moitos máis medios, hai aulas especiais para ter actividades diferentes, un pouco diversas. O patio está cuberto, efectivamente xa non lles chove aos que estaban na pista. E tiven a paciencia de mirar unha vista aérea do colexio e deu unha impresión de que había placas solares. É dicir, eu daquela nem imaginaba que nun colexio como este tivesen enerxía limpa, así dese tipo. É dicir, que moito cambiou isto. A verdade é que é un luxo
que se poda dispoñer destes medios no rural. Por iso hai que, de alguna maneira, animar os pais a que traian os seus nenos a colexios como o de Carballeda, porque é un colexio que ten moitísimos medios, un profesorado que pode dedicarlle unha atención case individualizada a cada alumno, que tamén é unha ventaxa moi grande. É dicir, que hoxe as posibilidades que ten un colexio como o de Carballeda son inmensas. Eu se despois destes 40 anos podera volver a traballar nunha escola, gustaríame vir outra vez a Carballeda. Mira ti. Poderías contarnos un pouco sobre as túas aficións? Sí, claro que sí. Ben, os xubilados din que se adican a ver obras, pero como ahora, bueno, non había tantas obras e non é algo que especialmente me interese, pois non. Pero, bueno, teño moito en que pasar o tempo, efectivamente. Todos os días teño que ler polo menos 3 ou 4 periódicos. Eso sí que segue sendo un vicio que teño, que se me dáseme polos xornais. Entonces xa paso un bo rato lendo os xornais. E gústame lelos non no ordenador, gústame lelos físicamente, no papel. Pero, aparte diso, nos ratos que teño libres tamén gústame moito a bicicleta. Entonces sigo andando en bicicleta o que podo, algunhas veces veño aquí hasta Ribadavia, por aí. A Carballeda non subo porque hai unha costa nun sitio que chama a Costeira que xa me pesa un pouco. Entonces veño hasta Ribadavia, o día que máis forzas teño vou dar unha volta por Leiro e depois volvo por outro sitio. Eso é unha das miñas aficións. Outra afición que teño é que gústame ter un horto pequeniño que teño ali na aldea, en Taboadela, e gústame poñer uns tomates, unhas leitugas e uns pementos. Entonces é outro traballiño que teño. E outro que me leva moito tempo é cortar a erva, porque mira que medra tanto esta erva que non hai maneira, estás cortando e según vas cortando por detrás xa medrou outra vez, tens que dar a volta a volver a empezar. Non hai maneira, aparte de que como ahora din que ten que estar todo tan limpiño, non damos desbrozado, non hai maneira de dar feito a desbrozar. Entón, gústame moito o contacto coa natureza, a lectura e o deporte, que seguen sendo, eu creo que as afeccións que xa tiven de sempre, porque xa daquela, creo recordar tamén que naquel maio do ano 86, aquí en Carballeda, fíxose, aparte do campeonato de baloncesto, un cross, o que lle chamamos un cross, que era ir correr un pouco hasta o Lodairo, dar unha volta por aí e tal, xa se facía cross. E recordo, mira, outro nome que se me veu agora á cabeza, que era moi bo xogando ao fútbol e moi bo deportista, que era Juan José Casas Regueiro, que era un alumno que tiven eu tamén e era moi bo físicamente. Tamén a súa irmá tamén lle dei clase a Inmaculada Casas. Quero dicir que entre o deporte, a lectura e a agricultura paso o tempo. De todas maneiras, hoxe sentí unha especial satisfacción en volver ao colexio a falar aos alumnos. Algúnha outra cousa que nos queiras contar? Sí, bueno, pois xa que estamos, non? Temos algo de tempo, 1 minuto. 5 minutos. Bueno, sí que me gustaría contarvos algunha cousa máis. Mirade, eu, a parte de traballar como profesor, desde o ano 1989 ao ano 2006, traballei na Delegación de Educación nunha oficina que se chamaba Gabinete de Normalización Lingüística. Este gabinete traballaba especialmente no que é a promoción do galego. Sempre foi unha querencia miña facer, na medida das miñas posibilidades, que o galego fose unha lingua de uso normal. Isto, digamos que o vivín de maneira directa en sitios onde estiven nos que os nenos prácticamente se
comunicaban exclusivamente en galego. Estiven primeiro no Bolo, todos falaban galego, por suposto, en Carballeda todos falaban galego tamén, por suposto, e iso fíxome ter unha sensibilidade especial polo asunto e traballar durante todos eses anos no que foi a promoción do galego. Despois, no 2006, 2007, por razóns familiares, decidín volver a dar clase, pero xa non estaba en primaria, que me gustaba moito, senón que estaba en secundaria. E botei desde ano 2006 ou 2020, que me xubilei, traballando en dous institutos, primeiro no IS Portobello e despois no Instituto das Lagoas. E no Instituto das Lagoas, que era un instituto, era e é dos públicos, digamos que de élite, tiven a satisfacción de contar cun alumnado extraordinario, un alumnado boísimo, de alumnos con unhas notas fora de serie, moi colaboradores, extraordinarios. E tiven a sorte tamén, aparte de dar galego, que sempre dei galego, aparte diso, dar unhas materias novas que estaban implantando que teñen que ver coas artes escénicas. Entonces aí tamén tiven a satisfacción de apreciar cualidades excepcionais en moitos destes alumnos que chegaron, chegamos sempre todos os anos, chegábamos a representar unha obra no principal que nos daba moito traballo, moi intenso, pero moi satisfactorio. Moitas gracias, Antón, por visitarnos no cole de Carballeda de Avia no día de hoxe. Esta é a tua casa, polo que te esperamos que poidas volver cando desexes. Pois virei con moitísimo gusto, encantado, por moi ben que me tratades, e porque estaba case como cando tiña 20 anos. Moitas gracias. Xente coa súa paixón pola nosa terra querida, non hai semellante nin outra mellor. Corazón galego, corazón galego, sempre cos pés na terra, sen deixar de mirar pro ceo. Corazón galego, corazón galego, ainda lonxe da terra temos o corazón galego. Voltarei polo mesmo camiño, lembrarei que hai que ter sentidinho.